Xa son 11 os anos que o Centro Integrado de Formación Profesional de Coroso, en Ribeira, leva organizando distintas actividades para dar a coñecer a súa oferta formativa. Desta volta optou por unhas xornadas de orientación que contan coa participación de centros educativos e empresas. Os rapaces que nesta época están pensando que van facer, pois veñen por aquí. No centro, a parte da carpa, temos xornada de portas abertas, están indo vendo os talleres e vexan, lles vai quedando na retina que é o que lles pode gustar para facer en formación profesional. E tamén invitamos as empresas colaboradoras con nós na dual intensiva. Sabedes que ora hai dous tipos de dual, hai a dual ordinaria e a dual intensiva, na que os rapaces que van a ese tipo dual durante o tempo que fan as prácticas, pois están cobrando tamén. Entonces, as empresas que ofertan plazas en dual intensiva tamén están aquí. Polo centro pasarán máis de 200 alumnos de toda a comarca, que ademais de informarse sobre os ciclos e a oferta en formación ocupacional, puideron realizar visitas guiadas ao centro para coñecer as súas instalacións. Tiveron ocasión tamén de coñecer a oferta laboral de numerosas empresas colaboradoras interesadas en captar novos talentos. Están aquí para darse a coñecer e tamén incluso varias desas empresas admiten currículums. Están animando a que te inscribas ou a que lle entregues un currículum vitae para despois eles facer un proceso de selección. Por lo tanto, é moi interesante. E destacar que moitas son empresas cunha plantilla amplísima, como Congalsa, Escurís, etc. Están en continuo facendo procesos de selección. Por lo tanto, é unha oportunidade moi boa, tanto para estudiantes como para xente que está desempregada, que se acerque pola feira e que deixe o currículum ou que profundice un pouco máis en que campos pode traballar. Na actualidade, o CIF Coroso conta con máis de 400 alumnos e unha ampla oferta de ciclos formativos, dende automoción, electricidade ata instalación, mantemento e industrias alimentarias, entre outras.